Moi boas tardes a todos. Comezamos coa xornada vespertina do campeonato Xunta de Galicia absoluto, a gran cita do atletismo galego no ano. Unha tarde peleona aquí en Santiago, vai facer moita calor. Xa estamos a máis de 30 grados e as temperaturas continúan en ascenso. Agora mesmo toda a pista está soleada, non hai un pouco de sombra, así que vai ser unha tarde moi complexa para todos os atletas que vayan a competir. O importante é manterse moi hidratados e beber moita auga. Ás 5 comezan as competicións agora pola tarde. Xa vemos realizando esas probas de quecemento as atletas de xavelina, os atletas de lanzamento de peso e as atletas de salto de lonxitude. Aí vemos as atletas que van participar na proba de xavelina, con Magali Jiménez do Ourense Atletismo, Lidia Parada do Barbanza, Arale Fabeiro do Barbanza tamén, Paula Piñón do Atletismo San Sebastián, Carlota López da Estrada e María Pena do Femenino Celta. A gran ausente nesta proba de xavelina é Yuleinis Aguilar, que acaba de estar sometida a unha operación quirúrxica e a que lle enviamos moito ánimo para a súa recuperación. En peso masculino, aí vemos a Fernando Paredes, a Víctor Gallego, Pablo Castro e a Miguel Ángel Granado e Fernando Ballines. Van ser os atletas que van competir neste lanzamento de peso.
Realmente se la puse a Secretaría de Medición Indirecta. Vai comezar esta proba de salto de longitude, ese primeiro salto de Irati Legazpi da Sociedade Gimnástica de Pontevedra. El lanzamiento de javelina, primeiro intento para Lidia Parada, que pide palmas. Que anda agora en longitude para Diallo Chao do Ría Ferrol. Intento nulo.
temos a lista de saída na primeira semifinal dos 200 metros con Joel Eson no Aveso do Ourense Atletismo, Antón Cillero do Riazor, Carlos Corredoira do Vila de Cangas, Sebastián Bascoi do Coruña Comarca, tamén do Coruña Comarca Mauro Triana, Javi García tamén do Coruña Comarca e Adri Pérez do Capex. Pasan os dous mellores postos de cada serie e os dous mellores tempos. Saída válida. E Mauro Triana parece que se vai colocar en primeiro lugar. Aí vemos últimos metros entre Sebastián e Mauro Triana. Sebastián vai chegar en primeiro lugar, polo tanto clasifícase directo. Tamén Mauro Triana, veremos o tempo de Antón Cillero para ver se consigue clasificarse por tempos. Salto agora de Lucía Sánchez do femenino Celta. Está preparada no corredor Iris Martínez, tamén do mesmo clube. Mentres tanto, en peso, en lanzamento de peso, fixo o primeiro intento Fernando Paredes. E en xavelina, Magali Jiménez acaba de realizar o seu segundo intento. Pouco a pouco vai arrancando esta xornada vespertina aquí nas pistas da Universidade de Santiago. Víctor Gallego, atleta máis laureado do atletismo galego, acaba de realizar o seu primeiro intento de lanzamento de peso. Pide palmas Lidia Parada. Paula Piñón é a que vai realizar agora o seu intento en lanzamento de xabalina. Lanzamento válido para atleta do atletismo San Sebastián en longitude de Sire Vila.
a atleta paralímpica. Acaba de realizar o seu primeiro intento, salto válido. Preparados os homes para a segunda semifinal dos 200 con Lucas Vázquez, Iago Martínez, Adrián Outeiral do Atletismo Alcorcón, Eric Fernández do Superamar Abad, Sergio Fernández do Sada, Pablo Ruiz do Santa Uxía, Javi Cancela do Narón e Adrián Mariño do Celta. Vemos os atletas preparándose para esa saída, nos tacos de saída. Saída válida. Vemos a Javi Cancela por las rúas exteriores, pero Adrián Outeiral do Atletismo Alcorcón parece que se vai impor nesta segunda semifinal dos 200 metros lisos. E en segundo lugar Eric Fernández Superamar Abad. Polo tanto, esos dous atletas pasarían a final por posicións. Veremos a ver quen pasa por tempos. Preparada para saltar Uxía Paz, que busca facer o doblete nos saltos horizontais. Xa gañou a proba de triplo salto. Veremos se é capaz de volver a subirse ao máis alto do podio nesta proba de salto de longitude. Polo de agora empezou facendo un salto nulo. Temos os tempos oficiais xa da primeira semifinal. Sebastián Bascoi, Mauro Triana e terceiro Antón Cillero. Antón Cillero con 22.76 é o que marca o paso á semifinal. Carlos Corredoira 23.29. Queda aínda unha semifinal dos 200 homes.
lembramos os dous primeiros de cada serie, os dous mellores tempos. Pasarían a final, unha final que é ás 7, casi ás 7 da tarde, ás 7 menos 10 da tarde. Ojo. Turno para Víctor Gallego en lanzamento de peso. Atleta que ahora vai terceiro clasificado. Vamos coa terceira semifinal dos 200 metros con Miguel Gómez do Celta, Daniel Conde do Deza, David Zabalde da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, Eloi Vázquez do Barbanza, Sergio Rodríguez Teixeira tamén da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, Pedro Rey do ABA, Iago Saco do Ourense Atletismo e Alejandro Rúa do Marineda Atlético. Esta é a terceira semifinal dos 200 metros lisos. Lembramos que pasan a final os atletas máis rápidos de cada semifinal e os dous mellores tempos. Os atletas que chegan, os dous primeiros que chegan á meta e os dous mellores tempos de todas as semifinais. Aí están os atletas preparados nos seus postos de saída. Saída válida, veremos quen se mete nesa final por postos. Parece que Sergio Teixeira saiu moi rápido. Veremos como queda a compensación. Pero sí, Sergio Teixeira parece que vai entrar en primeiro lugar. En segundo, Dani Conde do Atletismo Deza. Eses dous atletas pasarán por postos á final. Vemos os resultados da segunda semifinal con Adrián Outeiral e Eric Fernández, que entran con esa Q mayúscula a final. Lucas Vázquez con 22,88, Iago Martínez tamén coa mesma marca. Estarían pendientes dos resultados da terceira semifinal, pero sí podemos decir que Lucas Vázquez ten mellor marca que o terceiro clasificado da primeira semifinal, que o cuarto clasificado, perdón, da primeira semifinal dos 200 metros lisos.
lanzando agora María Pena en xavelina. En lonxitude está no corredor Lucía Sánchez do femenino Celta. Pide palmas Lidia Parada no corredor de lonxitude, atleta que vai en segundo lugar agora mesmo neste concurso. Anulou ese lanzamento de xavelina, non lle gustou. Aí vemos os resultados. Magali Jiménez vai primeira, Lidia Parada segunda e Paula Piñón terceira. Salto válido para Olaya Becerril, atleta do Superamar Abad. Aí vemos os resultados da terceira semifinal dos 200 con Sergio Teixeira en primeiro lugar, Daniel Conde segundo, Miguel Gómez que con 22.86 non si pasaría a final dos 200 metros lisos. Antía Calvo agora, atleta do Ourense Atletismo. Salto válido tamén para atleta do Ourense. Aí podemos ver como vai indo esa competición de lonxitude con Olaya en primeiro lugar con 5.89, Andrea Villaverde segunda con 5.44, Antía Calvo terceira con 5.28 e Irati Legazpi e Uxía Paz non teñen marca, non teñen salto porque fixeron intentos nulos polo de agora. Primeira semifinal dos 200 metros lisos con Candela Hermida do femenino Celta, Daniela Castro tamén do femenino Celta e Claudia Castro tamén do mismo clube, Irene Serantes do Coruña Comarca, Ana Iglesias do Unicaja, Inés Jaspe do Coruña Comarca, Eva Fernández de la Purísima e compañeira de clube Daniela Peiteado. E a primeira semifinal destos 200 metros lisos, que igual que en categoría masculina pasan os dous mellores postos de cada serie e os dous mellores tempos. Serán 3 semifinais tamén de 200 metros lisos.
Saída válida e vemos os atletas correndo. Está collendo xa distancias Ana Iglesias do Unicaja Jaén. Veremos como queda a compensación, pero parece que sí, que Ana Iglesias vai entrar con bastante solvencia primeira nesta semifinal. E o segundo posto veremos se atleta do Coruña Comarca ou do femenino Celta. Dende a nosa visión creemos que é atleta Irene Serantes do Coruña Comarca que entrou segunda. O resto das atletas terán que esperar as demais semifinais para ver se consiguen clasificarse por tempos, para poder estar nesa final que será en torno ás 7 da tarde. Y de palmas Lidia Parada en Xavelina. Atleta do Barbanza, que esta vez sí lle gustou o seu lanzamento, douno válido. De momento marcha segunda con 47,92. Veremos ata onde lanzou o artefacto neste quinto intento. Ata os 47,52, polo tanto continúa segunda. Pedimos perdón por eses problemas técnicos que tivemos agora, xa vemos a ver se os estamos solucionando. Mentres tanto, el lanzamento de peso, Víctor Gallego. Que vai terceiro neste concurso con 13,86. E volveu a lanzar outra vez 13,86. Quenda agora para Pablo Castro, atleta do Vila de Cangas. Que ahora mismo marcha cuarto neste concurso de peso. Seguimos coa longitude con Iris Martínez, atleta do femenino Celta, atleta que marcha 11ª agora mesmo. En peso está lanzando o atleta que vai primeiro, Miguel Ángel Granado, atleta do Celta, ten 15,85.
Veremos se é capaz de ir a por mellor marca, de conseguir mellor marca aquí neste concurso e afianzar aínda máis a súa posible victoria. De momento primeiro posto, 15-17 para Miguel Granado. El 2. Saída do 200 da segunda semifinal con Paula Dios, Mariña Chaves, Lorena Saborido, Laura Freire, Inés Oitabén, Marta Camaño, Leire Fonseca. De momento parece a Inés Oitabén polas rúas interiores quen se vai impor nesta segunda semifinal dos 200 metros. Segunda parece que entrou a Marta Camaño, Leire Fonseca, perdón, do Vila de Cangas. Mientras tanto vemos os resultados oficiais da primeira semifinal con Ana Iglesias e Inés Jaspe que entran por posicións e Daniela Castro terá que esperar nas cadeiras quentes a ver se consigue clasificarse por tempos. Imos a Xavelina con Lidia Parada para facer o seu último intento. Ten que lanzar 10 metros máis se quere conseguir o primeiro posto neste campeonato galego. ...48 metros para Lidia Parada, mellora algo a súa marca, pero non o suficiente como para conseguir o primeiro posto. Mentres tanto, na longitude, Desiré Vila no corredor para realizar o seu terceiro intento. Pide palmas Desiré. Atleta que foi aos Xogos Paralímpicos. E salto válido para ela.
Agora é África Fernández de la Pradilla, atleta dosada, que acaba de realizar o seu intento. Aí vemos como van competindo as atletas de longitude, con Olaya que continúa en primeiro lugar ou segunda, e Uxía Paz vai terceira. Ahora é Andrea Laya Adorriazora que vai realizar o seu intento. Un atleta que xa competiu pola mañán en varias probas. E vemos os resultados do lanzamento de peso con Miguel Ángel Granado en primeiro lugar, e Fernando Ballines en segundo, e Víctor Gallego terceiro. E ahora Xavelina con Magali Jiménez en primeiro lugar, Lidia Parada con seus 48 metros e Paula Piñón terceira e medalla de bronce. E imos coa terceira semifinal dos 200 metros lisos. Aí vemos as atletas que van participar nesta proba: Carme Franco, Leire Alonso, Esperanza Caldas, Valeria González, África Gómez, Valeria Buceta, Paula López e Paula Conde. Son as 8 atletas que van competir nesta terceira semifinal dos 200 metros lisos, nesta terceira e última semifinal dos 200. De feito, aí están xa as atletas preparadas na liña de saída. Atletas nos tacos de saída a seus postos. Listas. Saída válida nesta terceira semifinal dos 200 metros lisos. Con coatleta do Lucus, Paula Conde en primeiro lugar. Veremos. Agora é atleta do Ourense, África Gómez, a que chega en primeiro lugar, e segunda atleta do femenino celta, Valeria González. Son as dúas atletas que a priori entrarían por postos na final dos 200 metros lisos, que será en torno ás 7 da tarde. Vemos mentras os resultados das segunda semifinal, con Inés Oitabén e Leire Fonseca, que entran por postos
e Marta Camaño con 25,77. Polo de agora tamén podría estar nesa posible final a esperas dos tempos da terceira semifinal. No está, que dice que fue a calentar, que viene en 15 minutos. Quedas ahí y ya le mando yo para ahí abajo, porque vas a estar en el 400 ahí. Mira, son las 6. A las 7:30. Solo quedan carreras. ¿Dormimos esto? No me jodas, me
Pide palmas Uxía Paz, atleta do atletismo Alcorcón. Hola, Claudio. Todo perfecto. Imos coa final dos 400 metros valos masculinos con Gabriel Villar, Diego Real, Álvaro Díaz, Leo Rodríguez Sánchez, Xavier Lires, Iago López, Iago Núñez e Dani Calvar. Xa vemos aí os atletas preparados para ese pistoletazo de saída. Mentras imos facer un salto, nunca mellor dito, á proba de lonxitude co atleta do Riazor, Lía Loureiro, que vai realizar o seu quinto intento. Iba a producirse esa saída dos 400 metros valos, pero aínda faltaban vallas por colocar, polo tanto temos que agardar uns intres a que os voluntarios e os xuíces fagan o seu traballo. Efectivamente vemos como os voluntarios están levando esas vallas, esos valados para a proba dos 400 metros valos, na que daba a curva por colocar esas vallas, esos obstáculos para poder realizar a proba.
unha tarde de moito calor aquí en Santiago. Vemos como as atletas aproveitan a sombra do podium, do fotocol do podium, para coller algo de sombra, de respiro, para escapar un pouco do sol. Mentras tanto, Uxía Paz pide palmas no salto de lonxitude. Uxía Paz que vai terceira agora mesmo con 5.62. ...5.76 agora. Polo tanto, ponse segunda Uxía Paz nesta proba de lonxitude, que promete ser igual de emocionante que o triplo salto esta mañá, onde tamén Uxía Paz foi protagonista. Agora atleta do Ría Ferrol con 5.66, a ver se é capaz de volver a adiantar o Uxía Paz e recuperar esa segunda posición, esa posto de medalla de plata. Salto válido. Hasta las 3. Agora sí, saída destos 400 metros valos co atleta do Lucus, con Iago Núñez en primeiro lugar. Moi de preto o atleta da Sociedade Ximnástica de Pontevedra, Xavier Lires. Últimos 200 metros para eles. Vemos como queda a compensación, pero parece que o atleta da Sociedade Ximnástica de Pontevedra está acurtando distancias, estáse colocando en primeiro lugar Xavi Lires. Últimos valos, últimos 60 metros, e vai ser o atleta da Sociedade Ximnástica de Pontevedra que entra en primeiro lugar, seguido do atleta do Lucus, Iago Núñez, e terceiro atleta do Celta, Leo Rodríguez.
Imos coa saída, coa final dos 400 metros lisos. Aí as vemos en pantalla Taricua Brandon Dosada, Carmen García do Maredas Barcia Lourenzá, Carolina Martínez da Universidade de León, Lucía Ribadulla do Ría Ferrol, Lía Caride do Grupo Empleo Pamplona, Alicia Barreiro do Ría Ferrol e Manuela Paz do Maderas Barcia Lourenzá. Xa temos as atletas preparadas na pista. O que aínda non está preparado é perdón. Hola. Van competir primeiro as da final no 400 metros valos con Aragua Albaquere, Noa Rey, Salomé Parente, María Ourense, Lucía Quintáns e Celia Simón. Está cambiado no horario oficial da proba, iban competir primeiro as da final B, pero cambiaron e agora van competir as da final A en primeiro lugar. Continúa o concurso de longitude, 1 hora de concurso. Este é o intento de Olaya Becerril.
Xa comezou a proba de pértega e vemos os participantes con Santi Ferrer, Xoel Otero, Daniel Francisco Jiménez, Miguel Carvajales e David Moreno. Xa realizaron os primeiros intentos da proba de pértiga que comezou hai media hora aproximadamente. As atletas da final, a de 400 metros valos, están preparadas xa na liña de saída, nesos tacos de saída. Saída válida para estas atletas da final A. Vai María Ourense en primeiro lugar, atleta dosada. Vai encabezando esta proba, seguida do atleta do Amas, Lucía Quintáns. Últimos 200 metros para elas, 150 xa. En breve se afrontarán a última recta destos 400 metros valos entre María Ourense e Aragua Albaquere. Estará esta final dos 400 metros valos. Atleta dosada, atleta da estrada, última valla, últimos metros. E vai ser atleta da estrada finalmente Aragua Albaquere a que chegue en primeiro lugar, segunda María Ourense dosada. E resultados oficiais da proba dos 400 metros valos, con Xavi Lires da Sociedade Gimnástica de Pontevedra en primeiro lugar, Iago Núñez segundo e Leo Rodríguez en terceiro lugar. En salto con pértega vemos o atleta da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, Santi Ferrer,
atleta que resultados oficiais da primeira final dos 400 metros valos. Aragua Albaquere 1.07, María Ourense tamén 1.07, e imos agora así coa segunda final dos 400 metros valos con Taricua Brandón Rei do Sada, Carmen García, Carolina Martínez, Lucía Rivadulla, Lía Caride, Alicia Barreiro e Manuela Paz. Atletas nas as atletas dos 400 metros valos preparadas para sair. Atletas a seus postos, preparadas nos tacos de saída. Saída válida nestos 400 metros valos, que se presenta cunha mellor marca, de feito a única das atletas que baixou do minuto, Lía Caride, pola rúa número 6 do Grupo Empleo Pamplona, e que xa marcha en primeiro lugar, conseguindo unha gran distancia contra o resto das participantes. Lía, que xa quedou segunda nos 400 metros lisos, quere volver a subirse ao podio, esta vez ao máis alto do podio, na proba dos 400 metros valos. Últimos 200 metros para Lía, para atleta do Grupo Empleo Pamplona, últimos 150 metros, e xa vai afrontar a última recta final, atleta do Grupo Empleo Pamplona, segunda nos 400 metros lisos, vaise proclamar aquí o máis seguro campeoa galega nos 400 metros valos. Que, por certo, Lía con 59.14, ademais de Claudia Rojo, ten a plusmarca autonómica desta proba. Segunda quedou Carolina Martínez, de terceira a atleta do Ría Ferrol, Lucía Rivadulla.
Vais a longitud, os toca a vosotros. No, Pablo, Pablo. Eres súper mal, que tienen que asumir. Si vamos 3, ahora le tocará a otros 3. Somos 2. Espera. Por eso nosotros, pues ahora le tocará a Carlos. Vemos que as atletas da proba de altura. Unha competición que empezará ás 6:30 da tarde. E aí vemos tamén a proba de disco que empezará nos Istres con Javi Cancela do Club Atletismo Narón, Víctor Gallego da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, Marcos Bouza do Atletismo Albacete, Miguel Ángel Granado do Celta, Francisco Javier Guzmán do Marineda Atlético e Gerson Vidal Izaguirre do Unicaja. Unha proba que vai con un pouco de retraso, tiña que empezar ás 6:10 e aínda están realizando esas probas de quecemento os atletas. También sabemos cómo funcionan las cosas. Aparte de la oficialidad que está muy bien y hay que seguir, también sabemos cómo funcionan las cosas. Siempre. ¿No? Pues si favor al presidente, pues te mete aquí y tal. Normalmente no somos tan rigurosos. Ahora cambiamos de mentalidad, ¿no? Si lo valoráis, incluso estaría de acuerdo en que me digáis que no, porque... A ver... Como decíamos antes, estaban quecendo as atletas de altura. Aí as vemos en pantallas esa lista de salida con Sara Faraldo do Sada, Iria Solera do Ourense Atletismo, Olivia Gutiérrez do femenino Celta, Carla Allegue do Xungas Diversia, Martina Gutiérrez do femenino Celta, Nayara López de Comesaña, Lola Vigo do Coruña Comarca, Adriana Castiñeira tamén do Coruña Comarca, Sheila Varela do Ourense Atletismo, Carmen Faure do Narón, María Guiar do Riazor Coruña e Celia Couto do Atletismo Rías Baixas. Na proba de Pertegaxo, el Otero do Maci acaba de realizar un salto sobre 3,85.
Venga. Imos coa primeira saída dos 800 metros lisos. A final B con Bruno Salido do Coruña Comarca, Antón Gómez do Celta, Gael Varela do Narón, Asenaji Zorrilla do Celta, tamén do Celta Alexandre Martín, Lucas Pérez tamén do Celta, Adrián Blanco do Marineda, Martín Míguez do Ourense e Iago Iglesias do Atletismo Noia. Aquí nadie se aburre por eso. Pistoletazo de saída nestos 800 metros, 2 voltas por diante para esta final B.
Esta final B encabezada polo atleta do Celta, por Alexandre Martín. Últimos 400 metros, última volta para todos eles. Agora colocouse en primeiro lugar Bruno Salido, atleta do Coruña Comarca, pero seguelle moi de preto o atleta do Celta, que de feito adiantoulle cando quedan menos de 200 metros para esta proba de 800. 150 continúa o atleta do Celta en primeiro lugar, a ver como fan esta última recta. O atleta do Coruña Comarca, Bruno Salido, parece que está sufrindo un pouco máis e vai ser o atleta do Celta o que chegue en primeiro lugar, aínda que ven o atleta do Narón sprintando. Gael Varela, que finalmente se vai impor nos últimos metros. E segundo atleta do Celta, Alexander Martín. Nos intres comenzará a segunda final dos 800 metros lisos.
Vamos coa final a dos 800 metros lisos con Miguel Quintáns, Ricardo Negrete Barrio Luengo, Hassan Icedine, David de la Fuente, Adrián Rivadulla, Alberto Pérez Outón, Daniel Salgueiro, Anxolado e Javier Picos. Veremos David de la Fuente capaz de conseguir un doblete nos 5.000 e nos 800. Probas bastante diferentes para doblar, pero a ver se este atleta do Pinarium é capaz de conseguilo. Saen os atletas dos 800 metros lisos, saída moi forte por parte do atleta do Celta de Pérez Outón. A ver como collen a rúa libre. David de la Fuente e Hassan Icedine colócanse en último lugar, os dous atletas a priori favoritos nesta proba dos 800 metros lisos, pero Icedine empeza a colocarse en primeiro lugar entrando por fora e xa fai un cambio de ritmo. Empeza a mandar nestos 800 metros o atleta da Sociedade Gimnástica de Pontevedra. O paso pola meta tan só unha volta. Unha volta para estos atletas con Icedine en primeiro lugar, Alberto Pérez Outón en segundo. Últimos 300 metros. Empezan a adiantar o atleta do Coruña, Comarca fai un cambio brusco de ritmo, Icedine non se deixa. Agora é o atleta do Celta tamén, Alberto Pérez Outón, últimos 200 metros. Parece que Icedine se queda algo descolgado, xa ven por detrás David de la Fuente, o atleta do Pinarium que quere conseguir o doblete nesta proba. E vai ser David de la Fuente que se impuña nestos 800 metros lisos con ese final frenético con caída incluída de Alberto Pérez Outón, do atleta do Celta. Este a final B con resultados oficiais: Gael Varela, Alessandro Martín e Daniel Díaz.
Imos coa final B dos 800 metros lisos con Lara Pinciroli de La Mochila del Deporte, Beatriz López do Grupo Empleo Pamplona, Paula Vázquez de La Mochila del Deporte tamén, África Valcárcel de La Purísima, Mariela Quijano do Ames, Aloia Sabucedo do Ourense Atletismo e María Pérez Buente do Comesaña Sporting Club. E isto que estamos vendo é a ceremonia de premiacións do lanzamento de peso categoría masculina. Vemos as atletas preparadas nesta final B dos 800 metros lisos. Saída de estos 800 metros lisos. Se me picó más cuando le dije que me iba. Y le dije, vuelvo y te vas tú a abrir. O atleta do Ames, Mariela Quijano en primeiro lugar. Paula Vázquez a que encabeza esta proba, atleta de La Mochila del Deporte, seguida da atleta da Purísima de África Valcárcel e Mariela Quijano en terceiro lugar. Continúa en primeiro lugar, últimos 200 metros para elas, a atleta de La Mochila del Deporte, Paula Vázquez. Séguelle moi de preto a atleta da Purísima, África Valcárcel. De feito, é África agora que adianta para afrontar en primeiro lugar a última recta, últimos 100 metros para elas, para esta final B dos 800 metros lisos. Segunda, Mariela Quijano é a que entra en primeiro lugar. Segunda, Paula Vázquez, de terceira, atleta da Purísima, África Valcárcel. Vemos os resultados da final A dos 800 metros lisos.
con David de la Fuente en primeiro lugar, que conseguiu ese doblete en categoría en nos 5.000 e nos 800. Segundo Alberto Pérez Autón e terceiro Anxo Lado. Continúa o concurso de disco. Lanzamento agora de Francisco Javier Guzmán, do Marineda Atlético. E imos coa segunda final dos 800 metros lisos, coa final A con Iria de Los Ángeles Rodríguez do femenino Celta, Lucía Outeiriño de la Purísima, Blanca Durán do Riazor Coruña, Sabela Martínez da Gimnástica de Pontevedra, Jimi Lamillae do Narón, Irma Beiguela do Ourense Atletismo, Eugenia Gil da Gimnástica de Pontevedra e Antía López do Riazor Coruña. Os atletas dos 800 a seus postos, pistoletazo de saída. Dúas voltas por diante para estas atletas dos 800 metros lisos. Sabela Martínez parece que se vai colocar en primeiro lugar, a ver como collen a calle libre. Subiendo. E atleta do Naronga que encabeza esta proba, Jimi Lamillae, segunda Sabela Martínez da Sociedade Gimnástica de Pontevedra e terceira Eugenia Gil tamén da Sociedade Gimnástica de Pontevedra. 400 metros para elas, última volta destos 800 metros. As tres atletas empezan a coller distancia. Atleta do Narón, Jimi Lamillae, Sabela Martínez da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, Eugenia Gil tamén da Sociedade Gimnástica de Pontevedra. Hoy últimos 200 metros, afrontan a última curva as tres atletas. Bastante igualado para afrontar a última recta, aínda que a atleta do Narón parece que colle algo de distancias, mentras as atletas da gimnástica se quedan atrás. Sabela e Eugenia vai ser finalmente a atleta do Narón a que se impoña nesta proba dos 800 metros lisos deste campeonato galego. Segunda Sabela Martínez e terceira Eugenia Gil.
E xa vemos en pantalla as atletas de salto de longitude con Diego Míguez, Gael Simal, Matías Moldes, Sergio Coello, Unai Loureiro, Guillermo Vicente, Tesfalle Chao, Martín Bazán, Daniel Cariñena, Joel Santana, Bruno Castro e Raúl Cortizo. De feito, que acaba de realizar o seu intento é Martín Bazán. Resultados oficiais da proba dos 800 metros lisos da final B, con Mariela Quijano que gañou esta final, esta serie, Paula Vázquez segunda e África Valcárcel terceira. Intento de Santi Ferrer en salto con pértega. Sobre 4.35 está saltando agora Santi Ferrer. Segundo intento sobre esta altura, segundo nulo. Oye, lava. Hacéis una mierda, No hacéis una mierda. Y no hacéis una mierda. Joder. A Pablo sí que le va a dar un ensayo, que lleva allí. Vemos agora en pantalla como van esos resultados de disco, con Marcos Bouza rozando os 45 metros, Gerson Vidal Izaguirre segundo con 44.18, Miguel Ángel Granado, que acaba de quedar campeón galego absoluto en lanzamento de peso, vai terceiro con 43.55. No, que ha ido el sol. Ah, ¿tú quieres que vaya a mí? Vai lanzar agora Marcos Bouza, atleta de atletismo Albacete, que vai encabezando esta proba, este concurso de disco. Intento sobre 4.35 para Santi Ferrer.
Agora parece que se levantou algo de vento aquí na pista da USC, polo tanto está esperando para realizar ese intento. O atleta da Sociedade Gimnástica de Pontevedra que se bota ao chan, parece que se acaba de lesionar. O atleta da Sociedade Gimnástica de Pontevedra. Imos coa final dos 200 metros lisos con Antón Cillero do Riazor Coruña, Miguel Gómez do Celta, Sebastián Bascoi do Coruña Comarca, Daniel Conde do Deza, Sergio Rodríguez Teixeira da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, Adrián Outeiral do Atletismo Alcorcón, Mauro Triana do Coruña Comarca, Eric Fernández Feijóo do Superamara. Atletas a seus postos, aí os vemos nos tacos de saída. Saída válida. Sergio Teixeira saiu moi rápido. Vamos a ver agora como collen a compensación. Últimos 100 metros xa para eles. Parece que Sergio Teixeira se vai colocar en primeiro lugar, pelexado man a man con Adrián Outeiral, pero vai ser o atleta da Sociedade Gimnástica de Pontevedra. Segundo, Adrián Outeiral do Atletismo Alcorcón e terceiro, Daniel Conde do Atletismo Deza. Vemos os resultados dos 800 metros lisos, co atleta Donaron en primeiro lugar e as atletas da Sociedade Gimnástica de Pontevedra segunda e terceira. Continúa a proba de altura, acaba de realizar o seu intento María Aguiar do Riazor Coruña. Están saltando sobre 1,46. Vai realizar agora o primeiro intento sobre 1,46 Celia Couto do Atletismo Rías Baixas. Perdón, ahora queda alguna... Pero esto de carrera. Ya. Porque no queremos ni que recoger ni...
salto válido para Sheila Varela, atleta do Ourense Atletismo. Salto de longitude, agora imos co salto de altura. Vai realizar o último intento sobre un 46 Celia Couto, atleta do Rías Baixas. En longitude quenda para Raúl Cortizo, o atleta da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, que vai terceiro neste concurso de longitude. Salto válido para Raúl. As atletas participantes nesta final dos 200 metros lisos: Paula Conde do Lucus, Marta Camaño do femenino Celta, Ana Iglesias do Unicaja, África Gómez do Ourense Atletismo, Inés Oitavén do Ría Ferrol, Leire Fonseca do Vila de Cangas, Valeria González do femenino Celta, Inés Jaspe do Coruña Comarca. Inés Oitavén que vai intentar facer doblete nos 200 e nos 400 metros lisos. Saída válida destos 200. E Ana Iglesias do Unicaja parece que afronta a recta en primeiro lugar, últimos 80 metros. E Ana Iglesias, últimos 50 metros. Ana Iglesias, Inés Oitavén vaise meter segunda e a atleta do Ourense Atletismo, África Gómez, terceira. Resultados oficiosos nesta proba dos 200 metros lisos. Prosegue a proba de longitude. Salto agora para o atleta do Sada, Gael Simal, terceiro intento do atleta sadense.
salto de longitude de Matías Moldes. Leva 2 saltos nulos o atleta da Sociedade Gimnástica de Pontevedra. Agora parece sí que foi un terceiro intento válido. En longitude vai facer o terceiro intento Sergio Coello, atleta que vai gañando esta proba con 7,85, a ver se é capaz de superar os 8 metros o atleta da Sociedade Gimnástica de Pontevedra. Salto nulo para Sergio Coello. Agora intento para Unai Loureiro, atleta do Riazor, atleta que vai terceiro con 7,14 e que quere intentar pillar a Diego Míguez Dosada, que vai segundo con 7,17. Salto nulo tamén para o atleta do Riazor, para Unai. Final dos 200 metros, aí vemos os resultados oficiais con Ana Iglesias campeoa galega con 25,02, Inés Oitavén segunda e África Gómez terceira. Mentres tanto, na longitude está saltando a atleta da Silva Tesfalle Chao Roma. Pide palmas Martín Bazando Marineda.
salto de Daniel Cariñena, dosada. Sí. Nuns intres comezará a proba dos 3000 obstáculos con Iván Pardal do Santiago, José Villar do Celta, Pepe Sánchez del Valle da Atlética Lucense, Mario Rodríguez Costas do Celta, Nicolás Arrojo do Lucus Caixa Rural, Hugo Suárez do Celta, Matías Regueiro do Gres Atletismo, Daniel Maneiro e Roberto Trigo. Vemos agora en pantalla como está a discurrir a proba de Pértega con Aitor Fernández en primeiro lugar, Miguel Carvajal segundo e Santiago Ferrer terceiro. Saída dos 3000 metros obstáculos masculinos. Unha carreira que parece bastante táctica, parece que sae un grupo compacto. Nadie quere tirar.
Encabeza esta proba dos obstáculos Mario Rodríguez do Celta, en segundo lugar Pepe Sánchez del Valle da Atlética Lucense e Nicolás Arrojo do Lucus en terceiro. Salto de Matías Moldes da Sociedade Gimnástica de Pontevedra en longitude, salto válido. Agora mesmo están competindo os atletas de salto con pértega, de longitude e as mulleres de salto de altura. Continúa a proba dos 3000 obstáculos. Roberto Trigo é o que encabeza agora, ponse en primeiro lugar. Nicolás Arrojo do Lucus, Pepe Sánchez del Valle en segundo e Roberto Trigo terceiro. Vemos os tres atletas en cabeza, separándose do resto dos competidores, collendo algo de distancia. Roberto Trigo, Nicolás Arrojo e Pepe Sánchez del Valle. Entre os tres están se turnando para tirar os primeiros postos. Ahora parece que Roberto Trigo e Pepe Sánchez collen algo de metros hacia o atleta do Lucus.
En longitude, o atleta do Sada acaba de facer un salto nulo. Vai segundo nesta proba con 7:17. Esta mañá conseguiu o ouro no triplo salto. O atleta do Sada quere buscar facer doblete, aínda que en longitude o ten máis complicado polos 7:85 de Sergio Coello. Imos ver saltar a Sergio Coello, atleta da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, que vai encabezando esta proba. Salto nulo para o atleta da Sociedade Gimnástica de Pontevedra. Nos obstáculos, Nicolás Arrojo acaba de posicionarse en primeiro lugar. Séguelle moi de preto os seu veciño Pepe Sánchez del Valle, que saiu da ría con máis velocidade e xa se colocou en primeiro lugar. Roberto Trigo vai terceiro e séguelle de cerca o atleta do Celta, Mario Rodríguez. Última volta para os atletas dos 3000 obstáculos. Pepe Sánchez del Valle colle bastante distancia, Nicolás Arrojo segundo e o atleta do Celta, Mario Rodríguez, terceiro. Menos de 200 metros para o atleta atlética lucense. Para Pepe Sánchez del Valle, está afrontando a súa última ría. Tan só lle queda un obstáculo, últimos 100 metros. Vai gañar en solitario esta proba dos 3000 obstáculos. E a pelexa agora está pola medalla de prata e de bronce entre o atleta do Celta, do Lucus e do Santiago. Últimos metros, sprint de Roberto Trigo, non lle deixan adiantar. Finalmente Roberto Trigo terceiro e Mario Rodríguez do Celta segundo. Salto nulo de Nayara López do Comesaña sobre un 55, polo tanto abandona a competición ao realizar 3 nulos nesta altura. Muchas gracias. Raúl Cortizo en salto de longitude con 7.06, perdón,
vai cuarto. 7-14 ten Unai Loureiro. Vemos a verse neste quinto intento Raúl Cortizo, atleta da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, intenta adiantalo. Salto válido para o atleta da Sociedade Gimnástica de Pontevedra. Vamos a esperar a ver canto saltou, a ver se consigue adiantar o Unai Loureiro, estar nesa loita polas medidas. 7-11 para Raúl Cortizo, mellor a marca, pero non consigue adiantar a Unai Loureiro. Polo tanto, Raúl Cortizo continúa cuarto. Aí vemos en pantalla agora como vai ese concurso de longitude con Sergio Coello en primeiro lugar. E agora xusto vai saltar Unai Loureiro, a ver se consigue distanciarse un pouco máis de Raúl Cortizo. Intento nulo sobre 4.80 para Aitor Fernández de Superamar Abad, o único atleta que está agora competindo no concurso de salto con pértega. E pide palmas o campeón galego de triplo salto, pide palmas Diego Míguez. Salto nulo para Diego Míguez, para o atleta do Sada. Pide palmas Sergio Coello, vai encabezando esta prova de longitude con 7.85, mellor marca persoal para él, a ver se consegue acercarse un pouco máis aos 8 metros. Aproveitamos este momento para saudar aos 55 espectadores que están vendo a retransmisión do Campeonato Galego Absoluto, Campeonato Xunta de Galicia. Raúl Cortizo no salto de longitude, salto nulo para o atleta da Sociedade Gimnástica de Pontevedra.
Vemos as atletas participantes dos 3000 obstáculos femenino: Gabriela Barbosa, Carmen Carrera, Pilar Rojo, Sara Guedes do Nascemento e Carmen Victoria González. Pilar Rojo, Carmen Victoria e Sara Guedes son as tres atletas que finalmente saíron nesta proba dos 3000 metros obstáculos. Mentres tanto, continúa o concurso de altura. Diego Míguez vai realizar o seu último intento neste salto de longitude. Pide palmas ao atleta dosada, salto válido.
Vamos a ver ata canto saltou o atleta do Sada. Pide palma Sergio Coello, o atleta da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, para realizar o seu último intento en salto de lonxitude. Tan só saltou un intento válido, 7,85, que lle valeu para colocarse en primeiro lugar. Salto válido agora para o atleta da gimnástica, parece que foi un salto longo. Continuamos con os 3000 obstáculos, co atleta do Riazor en primeiro lugar, con Pilar Rojo encabezando esta proba, segunda Carmen Victoria González da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, e terceira Sara Guedes do Nascemento. Bastante distanciada a atleta do Riazor, conseguindo sacarlle un par de metros a Carmen Victoria. En salto de altura acaba de realizar o seu intento, vai realizar o seu intento Martina Gutiérrez do femenino celta. Está o listón sobre un 58. De momento, 3 atletas pasaron esa altura. Iria Solera aínda non empezou este concurso. Tamén están agora competindo as atletas de lanzamento de disco, con Evelyn Fernández do Narón, Gema da Costa do Vila de Cangas, Xiana Lago do Ría Ferrol e Erika Fernández do Atletismo Narón. Mentres continúan as atletas dos 3000 obstáculos. Sigue Pilar Rojo en primeiro lugar, sigue gañando distancias, última volta, últimos 400 metros, soa esa campana. Vai soar a campana agora para Carmen Victoria González, atleta da Sociedade Gimnástica de Pontevedra.
e para a atleta da Atlética Lucense, Sara Guedes do Nascemento. Últimos 200 metros para esa carreira de obstáculos, para esos 3000 obstáculos para Pilar Rojo, atleta do Riazor. Última ría para ela, 150 metros. Pilar Rojo vai a enfrentar o seu último obstáculo, últimos 100 metros. Últimos 50 metros para a atleta do Riazor, que se vai proclamar campeoa galega absoluta. Carmen Victoria está realizando os seus últimos metros, tamén últimos 50 metros para a atleta da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, que vai cruzar a liña de meta nestes momentos. E vai chegar tamén nun sin 3 a terceira clasificada, medalla de bronce nestos 3000 obstáculos. Atleta Sara Guedes do Nascemento. Primeiro salto de Iria Solera neste concurso de altura sobre 1,61 e salta a primeira atleta do Ourense Atletismo. Aí vemos como quedou a proba de lanzamento de disco. Con Xiana Lago, campeoa galega absoluta con 37,76, Evelyn Fernández segunda, Erika Fernández terceira. Medallas de prata e de bronce para a mesma familia, para Evelyn e Erika, as dúas do Narón. En salto de altura acaba de facer nulo a atleta do Coruña comarca, Adriana Castiñeira.
casi salta Adriana Castiñeira sobre un 61. O podium dos 200 metros lisos, con Ana Iglesias en primeiro lugar, Inés Oitavén segunda. Carmen Faure en salto de altura sobre un 61, primeiro intento para ela. Atleta do Narón, tempo nulo. Resultados oficiais dos 3.000 metros obstáculos, con Pilar Rojo en primeiro lugar, Carmen Victoria González segunda e Sara Guedes terceira. Resultados oficiais da proba de salto con pértega, con Aitor Fernández primeiro, Miguel Carvajales segundo e Santi Ferrer terceiro. E imos agora a presentar os atletas, os clubs. Vale, no sé si tenemos por aquí participantes, los que sí los estamos. Pepe Sánchez de Base, Manuel Rodríguez y Roberto Tombo. Si estáis por aquí, podemos entregar... Agora si imos presentar os clubes que van participar na final B do 4%. Pola rúa número 3 o Adas, pola rúa número 4 o Atletismo Rías Baixas, pola 5 Vila de Cangas, pola 6 Osada, pola 7 Ourense Atletismo e pola 8 o ABA. 6 clubes que van participar nesta primeira final do 4% masculina. Salto nulo en altura da atleta do Coruña Comarca de Adriana Castiñeira sobre un 61.
Intento agora de Carmen Faure do Club Atletismo Narón, nulo tamén sobre 1.61 no seu segundo intento. Agora a quenda de María Guiardo, Riazor Coruña sobre 1.61. Preparados os atletas que van facer a primeira posta do 4x100. O Adas, o Atletismo Rías Baixas, o Vila de Cangas, o Sada, o Ourense Atletismo e o Abas son os clubs que van participar nesta primeira final do 4x100 masculina. E mentres tanto, en altura, Sara Faraldo do Sada. Salto nulo sobre 1.61, terceiro, era o terceiro intento de Sara Faraldo, polo tanto, remata o seu concurso de altura. Fallo da pistola nos 4x100. Vaise alargar un pouco máis a saída. Xa vai con algo de retraso. Vamos ter que esperar uns intres para escoitar ese pistoletazo de saída na primeira final do 4x100. Xa están todos os atletas preparados nas súas postas. Imos ver agora se o segundo intento, se a pistola agora vai correctamente. Bandeirola de cor verde. Salto válido para a atleta do Coruña, comarca. Para Adriana Castiñeira, o seu terceiro intento sobre 1.61. Agora sí, saída válida desta primeira final na que compiten o Adas, o Atletismo Rías Baixas, o Vila de Cangas, o Sada, o Ourense Atletismo e o ABA. Primeira posta entregada, o Ourense Atletismo e o Vila de Cangas.
segunda posta Vila de Cangas e Ourense Atletismo, máxima rivalidade final tamén o aba polas rúas de fora. Vila de Cangas entrega colócase en primeiro lugar o Vila de Cangas, últimos metros, 50 metros para o atleta do Vila de Cangas que vai entrar primeiro nesta primeira final. O Rías Baixas segundo e o Ourense Atletismo terceiro. Vila de Cangas Hadas e Ourense Atletismo nesta primeira final do 4%. Terceiro intento de María Aguiar do Riazor sobre un 61. Imos agora sí coa final A2, 4% masculina, co Club Atletismo Narón, co Marineda Atlético, coa Sociedade Gimnástica de Pontevedra, o Coruña Comarca e o Riazor Coruña. Intento de Adriana Castiñeira sobre un 64, atleta do Coruña Comarca. E salto válido para atleta do Coruña Comarca sobre un 64.
E resultados oficiais da primeira final do 4x100, co Vila de Cangas en primeiro lugar, o Ada segundo e o Ourense Atletismo terceiro. Intento de Carmen Faura sobre un 64, seu segundo intento, atleta do Narón. Salto nulo, quedaralle un intento nesta altura. Confirmadas as zonas, imos coa saída do 4x100. Pola rúa número 3 o Narón, pola 4 Marineda Atlético, pola 5 Sociedade Gimnástica de Pontevedra, pola 6 o Coruña Comarca, pola 7 o Riazor Coruña. Atletas a tacos de saída. Saída válida dos 4x100. ¿Cómo flash? Riazor Coruña, chaval. Primeira posta entregada. O Riazor en primeiro lugar, Sociedade Gimnástica en segundo. Vemos agora como queda a compensación na curva. Entrega en primeiro lugar a Sociedade Gimnástica de Pontevedra, que se coloca en primeiro lugar. Últimos 100 metros, última posta. A Sociedade Gimnástica de Pontevedra continúa en primeiro lugar, Marineda Atlético segundo, Riazor Coruña terceiro. Vemos a loita por esa medalla de prata apretada hasta o final, pero finalmente Marineda Atlético segundo, Riazor Coruña terceiros e Sociedade Gimnástica de Pontevedra en primeiro lugar.
Estamos con el equipo femenino. Pero antes estaba ahí. Intento sobre un 67 para Iria Solera do Ourense Atletismo. Salto nulo para atleta do Ourense Atletismo sobre un 67. Entrega de premios para as atletas que competiron no lanzamento de disco e aí vemos resultados oficiais do 4%, a Sociedade Gimnástica de Pontevedra en primeiro lugar, Marineda Atletas en segundos e Riazor Coruña en terceiro lugar. Ivada. Imos coa lista de saída da final B do 4%, Comesaña Sporting Club pola rúa número 2, a Estrada pola rúa número 3, a Purísima pola rúa número 5, o Vila de Cangas pola 6, o Rías Baixa pola 7 e o Atletismo Santiago pola 8. Confirmadas as postas deste 4%, as atletas a seus postos. Atletas a seus postos na primeira final do 4%, Comesaña, Estrada, Purísima, Vila de Cangas, Rías Baixas e Santiago. Os clubs que van participar nesta primeira final dos relevos cortos. Saída válida nestos relevos. Primeira posta para as atletas. Segunda posta. Vila de Cangas en primeiro lugar, o Atletismo Santiago entrega segundo.
Vila de Cangas continúa en primeiro lugar, últimos 100 metros, última recta. O Club Atletismo Estrada por la rúa interior, acurtando distancias. Vai ser finalmente o Atletismo Estrada, o Vila de Cangas é a purísima. Nese orden chegan as atletas de xeito oficioso nesta 4%, na primeira final do 4%. Terceiro intento de Adriana Castiñeira sobre un 67, terceiro intento nulo, polo tanto despídese deste concurso de altura atleta do Coruña Comarca. Tan só queda unha atleta en competición. En uns intres comezará a final A do 4%. Aí vemos os clubes que van participar: o Atletismo Narón, o Ourense Atletismo, o Lucus Caixa Rural Galega, o Femenino Celta, o Ría Ferrol e o Atletismo Sada. Tan só queda un atleta, como decimos, no concurso de altura. Estamos vendo os xuíces medir o listón. Iria Solera é a única atleta que queda neste concurso, polo tanto estamos a esperas do listón onde o quere colocar para continuar este concurso. Iria Solera concentrándose para realizar o seu primeiro intento sobre un 70 en salto de altura. Salto non válido para atleta do Ourense Atletismo.
confirmando as zonas deste 4%. Final con Narón, co Ourense Atletismo, co femenino Celta, co Ría Ferrol e co Sada. Saída válida desta finala do 4%. Femenino Celta parece que encabeza a proba, primeira posta entregada e xa collen distancias as atletas celestes. Seguen de preto as atletas do Sada e en terceiro lugar o Ourense Atletismo. Segunda posta, tuvo problemas o Celta a hora de entregar, parece que volve a remontar. Últimos 100 metros, Ourense Atletismo, femenino Celta, Ourense Atletismo, femenino Celta, Ourense Atletismo, vai ser finalmente Ourense Atletismo en primeiro lugar, femenino Celta en segundo e Ría Ferrol, terceiras de xeito oficioso nesta final a dos 4%. Continúa Irian no salto de altura.
primeiro intento sobre un 73 de Iria Solera. No pusimos ni un solo